Agora imos ver como crear a nosa propia música a partir de músicas xa existentes. Temos un proxecto no que temos músicas que imos utilizar para trocear, para sacar samples, e un novo proxecto, un novo ficheiro, no que imos pegando o que copiamos das músicas orixinais. Entón, imos probando que partes interesan. Por exemplo, poderíamos utilizar o inicio dunha delas. Como temos dúas importadas, para escoitar só unha delas, temos que darlle a solo. Escoitamos. Agora lle damos solo a de abaixo, desactivando primeiro o solo de arriba. Agora imos escoller, por exemplo, este fragmento de aquí. Primeiro temos que ampliálo coa lupa para ver ben os golpes e decidir onde cortamos. Debemos cortar antes de que se inicie o segundo golpe, por exemplo, este trozo. Ou ben un trozo máis amplo. Ou ben, se vemos que corto, ampliamos a selección. Imos escoller esta selección. Entón, temos que darlle a control C ou ven a editar, copiar. E agora vamos ao noso proxecto final. Primeiro lle facemos sitio, desprazando, e despois nos colocamos ao inicio e pegamos. Editar, pegar. Se non hai espazo, non lo va a dicir, así que só habería que darlle máis. Neste caso, por exemplo, para dar máis espacio, que convén é que primeiro reduzamos coa lupa. Para ver ben, para ter máis espazo para mover. E logo vamos a editar e pegamos. E recolocamos. E vemos que tal soa. Despois non hai máis que traer máis samples e seguir formando loops. Os escoitamos e probamos cales interesan. Por exemplo, este. Imos ampliar un pouco máis para ver ben onde cortamos. E unha vez máis, vamos a editar, copiar, imos ao noso proxecto, buscamos a ubicación, por exemplo, aquí. E probamos como soa. Podemos tamén facer novamente un loop con este sampleado. O copiamos e o pegamos sucesivamente. Por último, probamos o resultado conxuntamente. É moi importante que a música que esteamos a utilizar sexa de uso libre para non ter problemas de dereitos de autor.